Ola, boas tardes. Eu son Alberto Lema e vou vos falar das influencias que tiveron autores da miña xeración en min. Escollín para este tema a tres poetas da xeración dos 90 e o que pretendo dicir é que, a pesar do tópico de que a xeración dos 90 é unha xeración despolitizada, a nación si está presente na poesía dos 90. Valéndome dun verso de Lupe Gómez que di que unha muller é un cristal atravesado por unha nación, o que pretendo é, de alguna maneira, expoñer as tres posibles variables que hai de expresión da nación en esta xeración dos 90. As poetas escollidas son Chus Pato, Olga Novo e María do Cebreiro. Entón, o que eu pretendo dicir é que a nación si se expresa nesta poesía dos 90, o que sucede é que o fai dun xeito novo que non encaixa coas expresións retóricas máis tradicionais do canto de, por chamar así, de liberación nacional.